O balance de 2020, ao igual que na maior parte dos sectores económicos, foi nefasto para o marisqueo. A caída das vendas con períodos irregulares por mor do COVID provocou un descenso xeral na facturación. En si o que é o marisqueo, polo tema de ventas, depois recuperou un pouco, volveu a caer, volveu a subir, dou a vida estas navidades un pouquiño, que subeu un pouco o marisco, pero bueno, foron 2 días que despuntaron os precios, pero bueno, realmente foi un desastre este ano. En confrarías como a de Rianxo, o balance pode supoñer ata 2,5 millóns de euros menos que na anterior campaña. Si as contas que estamos botando un pouco así por riba, supoñemos que poderemos ter unha facturación de 2 millóns e medio menos que o ano pasado. Pero bueno, xa era visto polo tema deste de COVID, como estaba transcorrindo, e as perdas que tivemos en épocas que o ano pasado se facturou moi ben, e este ano non tivemos case ningún beneficio en eso. As axudas habilitadas tanto pola Consellería como polo Ministerio supuxeron un pequeno alivio para os profesionais que puideron manter un salario a pesar da caída da actividade. Dounos a vida as axudas que viñaron tanto da Consellería como de Madrid, as axudas para mariñeiros, doulle a vida aos mariñeiros para que intentaran polo menos afar un pouquiño o que é o ano. Dende o Pósito agardan agora que a presente campaña evolucione de mellor maneira para non encadear 2 anos seguidos de perdas.